Hoxe pasa a nosa cociña Manuel Manquiño, un actor, presentador e cómico galego que non necesita máis carta de presentación que o seu propio apelido. Manqui tentará sacarlle ao noso chef todos os segredos para elaborar unha cea romántica coa que enamorar a súa muller por segunda vez. Hai algún xeito de facer as comidas con legumes máis digestivas? Comezamos, pasade ata a cociña. Ola amigos, xa estades aquí comigo. Bueno, xa estades no sumario, xa acompáñanos un actor galego que empezou na Televisión de Galicia con temas de humor, pero bueno, pasou por teatro, cine, moitísimas expresións artísticas, hasta chegou a estar nomeado Goya na película Airbag de Juanma Bajo Ulloa. Por favor, Manquiña, ata a cociña. Amigo, ¿qué tal? ¿Qué tal? Moitísimas gracias por esa presentación. Un placer a ti por estar aquí. No, gracias a ti por atenderme, porque teño un problema que me gustaría que me axudases a solucionar. Para eso estamos aquí. É unha cuestión de quedar ben cunha muller, pero non cunha muller calquera, senón coa miña. Vaya, o tema é importante. Sí, vamos a ver. Hai anos eu a conquistei, bueno, pola miña beleza, pero claro, xa non teño mesma, agora teño que conquistarla de outro xeito. Eu sempre cociñei un pouco ben. Vamos, pego yo ben algúns platos, podo facer algo de legumbres, unhas lentellas, como buen vigués son capaz de facer unha caldeirada de pescado ou algo bonito, pero, chico, os tempos me están desbordando. Outro día un congreso de cociña en Santiago e eu xa estaba fora de onda, porque agora todos son platos con humo, cousas deconstruídas, deseño bonito, e francamente, ao principio eu trataba estes temas con certo desprecio, pero os tempos están me superando e gustaríame impresionada de facer unha cena e presentar uns platos feitos por mí, non moi difíciles. E gañala un pouquinho polo paladar, digamos. Polo paladar e pola vista. Perfecto. Poderíasme axudar cunha receita que non fose demasiado complicada, pero que tampouco fose extremadamente sinxela? Eu penso que sí, aparte, pois seguro que lle vai a facer falta este consello a moitos dos nosos amigos. Eu vou che propoñer unha receta que eu creo que se adapta perfectamente, porque é unha receta sinxela, que non che vai quitar moito tempo, e sí que ten ese punto refinado, sofisticado, cursi, podíamos falar en algún punto. Vamos a cambiar cursi por elegante. Veña, pois que queda moito máis elegante. Que non sei se excesivamente cara. Perfecto, sí, perfecto. Mira, eu plantexo, o noso ingrediente principal vai a ser a peituga de parrulo. Eu sei que ti eres amante do parrulo. Sí, señor. Entón, bueno, preséntanse xa limpas. Vale, é unha carne que se fai prácticamente ao momento. É para xente que lle gusta comer a carne no punto. O sea, se estamos falando xa de pasala demasiado, teríamos que ir a outro tipo de carnes. O magre, que é como se chama a peituga de parrulo propiamente dita, sería para comer moi ao punto. Isto vamos a facer ao final de todo. É unha carne moi noble, moi roxa, con moitísimo sabor. Que lle vai moi ben o pato? Pois o doce, casa de maravilla co pato. Entón, eu, como guarnición, por aquelo do tema sofisticado, as froitas, un pouco o tema romántico, non? Vamos a falar de frutos vermellos. Temos aquí, pois, morodo, moras e frambuesas. O tema das frambuesas, vamos facer un culis. Un culis non é máis que unha salsa que se fai coa propia froita máis azúcar. E simplemente co que o morodo e a mora vamos facer un salteadiño moi, moi leve, vale, para que tampouco se deteriore demasiado o producto. E temos aquí unhas xemas de espárrago trigueiro. Eu xa as teño precocidas para que vos queden con este color verde tan intenso. Nos xa temos feito en algún programa. Eu o que fago é fervelas primeiro en agua por cuestión de un minuto nada máis e despois directamente pasalas... O que se chama un hervor. Exacto. Darlle unha fervura, un fervor, exactamente. E despois pasalo automáticamente a agua con xeo. Desta maneira vai fixar a clorofila e vai cortar a cocción, entendes? Un fervor e despois agua moi xelada. Exacto. Canto tempo me vai levar máis ou menos preparar isto? O total, eu non pasa de 25 minutos. Home, aquí estamos a falar e tal, podemos tal, pero tú soiño na cociña, digo che que en 20-25 minutos arranxámolo. Entón, se che parece, vamos comenzando. O primeiro, que é o que nos vai levar así un poquinho máis de tempo, que vamos ter traballando durante todo o programa, vai a ser o culis de frambuesa. Entón, vamos coller unha potiña por aquí. E vamos a introducir as frambuesas. De todos os xeitos, vou a deixar algunha fresca por remate final, de acordo? De acordo. Entón, simplemente, botaríamos... Pois eso, eu podo garantir a calidade, por exemplo, das frambuesas, non? Sí, sí. Quero dicir... Por suposto, senón... estás na túa casa. Falamos de proporcións de azúcar, máis ou menos sempre que se fan estes culís, mermeladas, etc., falamos de entre un 30% e un 40% do peso da froita en azúcar. Non fai falta que collas a báscula e o peso esmallado, pero, bueno, máis ou menos esa é a proporción. Non llevamos a dar demasiado lume,
vale, porque pode pasar que se nos agarre un pouquiño. Yo que sí que llevamos a botar aquí atrás é unha gotiña de auga, pero nada, un chisquiño. Para que non queime. Para que axude. D'acordo. Vale, vámoslo poñer a traballar. Contelo a media potencia, vale. Sería suficiente. Eu vouche pasar por aquí unha culleriña e de vez en cando... Que ten que desfacerse? Ela mesma xa se vai ir desfacendo un poquinho. Non queremos unha crema moi moi fina, pero simplemente que rompa, que vai quedar almibarada, algunha frambuesa vai quedar enteira, outra vai quedar desfeita. Gusta. D'acordo? Ben, pois, mentre seguimos aquí traballando un pouco este culis, que xa veredes que se vai facer nun momentiño, vamos a pasar unha das seccións preferidas dos nosos amigos. Un truquiño de cociña, que son moi importantes nestes tempos que corren. Atención, que ten truco. No noso mail de hoxe, Gloria de Santiago pregunta se hai algún xeito de facer as comidas con legumes máis digestivas. Contanos que lle encanta este tipo de pratos, pero moitas veces renuncia a eles porque se lle fan moi pesados, especialmente pola semana que ten que comer as presas e volve do traballo pola tarde, onde ten medo que os legumes lle acaben xogando unha mala pasada. Ben, parécenos unha pregunta interesantísima e, de feito, sí que temos diferentes produtos na cociña que farían que esas legumes, sobre todo pues, garbanzos, legumes seca, non? Garbanzos, favas, este tipo de ingredientes se nos fagan pois un pouquiño digestivos, non? Entonces, temos aquí estas erviñas. As ervas que fan que, digamos, sexan moito máis digestivas, moito máis saludables este tipo de legumes son as ervas que se chaman carmitinas, vale? Temos, por un lado, romeu, sobre todo, tomillo. Tomillo, isto non sabía eu. E interésame moitísimo. Tampouco fai falta que se utilicen todas, xa, non? Xa, pero... Eu quero decir que con algunha delas, sobre todo tomiño, romeu e o cilantro, vale? Entonces, o inicio da cocción, se poñamos a cocer os nosos garbanzos, favas, etcétera, etcétera, con este tipo de ervas, vai facer que nos resulten moitísimo máis digestivos. Ademais, as 12 horas de remollo... Bueno, ¿no? Por suposto, eso non nos salva. Outras cousiñas que podemos utilizar se non temos pois esta erva fresca, cousas que podemos ter na casa que nos duren moitísimo máis tempo. Por exemplo, o anís estrelado. Coñecemos ese anís que ten esa forma de estrela, vertiño, que se vende deshidratado e que vale perfectamente. Vos non lle vai aportar casi sabor, porque vamos lle botar pois dúas, tres estreliñas para un kilo de garbanzos e vai perfectamente. Outra cousiña que falábamos antes, o fiuncho, pero o que? O bulbo do fiuncho, non? É parecido a unha cebola, encontrádelo en moitas tendas de legumes, tal e cual, grandes superficies. Exactamente, teñen que ser un grandes superficies, se o mellor calquer supermercado non o encontrades, pero bueno. Está un aspecto maravilloso, deixame seguir aquí. Nada, eu sigo con vos, co tema do truco, xa vos digo, alguna desta herbiña, tamén o tema do fiuncho, o tema do anís estrelado, calquera destas cousas valería. Metedelo ao principio da cocción e xa veredes como este tipo de plato vos quedan moitísimo máis lixeiros. Espero que vos haya gustado o truco, que o poñades en práctica e comentarvos que para calquera tipo de truco, dúbida, calquera inquietude que teñades sobre a cocina, mandádelo este email que aparece por aquí en baixo e nos encantados de resolver vosas dúdas. Ok. Perfecto. Ben, a sopiña de frambuesa tela perfecta, controladísima. Xa viches que... Non se me escapou. Cousa de 5 minutos. Agora que temos que facer con ela e co aceite. Agora isto vamoslo deixar reducindo un poquinho, xa moi baixinho de lume, de acordo? E agora o que vamos facer é saltear un poquinho as froitas. Ben. Vamos a empezar primeiro polas froitas... Pola non froita. Hai perigo de que salte... Non hai problema. Xa ves que unha gotiña de aceite insignificante. Primeiro empezamos pola fresa, que é un pouquinho máis dura, vale? Vámosla salteando un chisquiño e despois arrancamos coa mora. Vou deixar tamén, se vos fixades, un pouquinho de fresa en fresco e unha moriña tamén, por remate, exactamente. Ben, eso que vaya collendo un pouquinho de brillo. A temperatura está ben? Está a tope, sí, sempre a tope. Vámosla saltear un chisquiño, que vayan collendo ese brillo. Tampouco queremos... Que se desfaga. Exacto, tampouco queremos desdesturizar a froita. Entón, é un salteado, ves que brillo colle, que tamén... Que pasa? Con este tipo de guarnicións queremos un pouquinho de calor na froita, porque senón o magre recén sacado, o parrulo recén sacado, moitas veces pecamos de ter guarnicións frías. Claro. Entón, neste caso, inda que non se cociñe demasiado, que sí que teña ese puntiño de temperatura e ese puntiño de caramelo natural. Estou de maravilla, De maravilla. Ahora, cando lle poñamos as moras, deixamos unha enteiriña. Atrévete tú co salteo. Sí, sí, bueno, non me compliques, pero bueno, intentaremos un pouquinho. Maravilla, bueno. Sí, señor. ¿Sabes lo que vamos a hacer? Vamos a botarle alguna herbiña fresca. Adiante. Vamos a ir con un poquillo de ceboliño. Vamos a intentar el ceboliño siempre cortarlo de una sola tandada para que Coitelo de cerámica. Resulten, eso es,
Xa temos comentado o tema do coitelo de cerámica. Sí, no, porque é importante. Polo tema da oxidación. Material en condición, non? Aí está, ese toquiño de cor. Eu penso que xa lle podes apagar o lume. De acordo. A cero, fora. Aí, con retirala, suficiente. Perfecto. Entonces, unha cousa importante que vos vou a comentar é como tratar a peza de pato, non? O tema é que son moi grasos, se vos fixades, a capa de grasa é sustancial, non? Entón, o primeiro paso que temos que facer é un desgrasado. O primeiro, damoslle unhos cortes, un segundiño. Por eso se utilizaba tanto o pato a graxa, non? Exactamente, exactamente, a graxa. Nos o que vamos facer é darlle estes cortes neste senso, sabedes, facendo cuartos, e nos, cando marquemos na sartén, vamos a marcar polo lado da graxa. E, enseguida, a graxa que está en estado sólido, co calor, vais a poñer líquido, vamos a ir sacando hacia un bol, dúas veces, tres veces, porque convén desgrasalo ben. E que a pel quede ben crocantinha. O seña, según vai caendo a graxa, vamos a retirando, exactamente, para que non se fagan a súa propia graxa. E cando xa teñamos todo que a pel ben douradinha e ben desgrasada, e cando lle daremos a volta, un minutinho de lume por outro lado, e listo. Por eso xe digo, forte, forte, por eso xe digo que é unha carne que se fai no momento. Hai que sellala moi ben para que quede ben xugosa por dentro. Como vedes, amigos, xa temos o parrulo na sartén. Por suposto, falábamos que hai que desgrasalo, que non vamos facer é botarlle grasa ninguna. Vai a sartén directamente. Sabredes como, en cuestión de segundos, se vos fixades, xa vai xerando un poquinho de grasa no fondo da tixola. Exacto, cando vayamos pouco a pouco, ímolo pasando hacia ese lado. Vamos poñer un poquinho de orden por aquí. Dani, es partidario de que na cociña, cando se está a traballar, se utilicen todos os cacharros que fagan falta. Vamos a ver, hai unha frase moi típica que non é máis limpo o que máis limpa, senón o que menos ensucia. Ten a súa parte de razón. Si ben é certo que moitas veces non hai outro xeito. Eu considero que hai que usar o xusto e necesario. Seguro que hai pratos que cunha sola tixola ou cunha tixola unha pota arreglaremos. Que se queres utilizar, sabes que tens un pinche aquí para que vai a fregar. Ideal, perfecto, home, non che vou poñer vernos a visitar, non che vou poñer a fregar. A parte, coa máu que tes, casi me teria que ir eu para atrás. Que va, que va. Bueno, vedes como vai collendo un poquinho de grasa. Entón, o xesto sería simplemente... Así. Vale. Bueno, dicirvos que esta grasa tampouco habría por que tirala, vale? Hai recetas típicas do recetario internacional francés que se fan exprofeso coa graxa de parrulo. En frío coagula completamente. Vale, fixadervos que vai collendo xa o seu colorciño. Canto sabemos que está máis ou menos desgrasado? Eu máis ou menos o que solo facer é desgrasalo entre 3 e 4 veces. De acordo. E nos xa vamos vendo no grosor, sobre todo, e no color que vai collendo a pel, que está listo. Sí, sí, colle, sin problema. Isto de botar a man así, gústame, porque parece que... Aí está. Continuamos. Pasar un paniño a sartén, eso. Fixadevos que faise solo, que me dís? Por a hora de complicación, moi pouca. No, de momento vai ben. Comparado co resultado final... Esta forma de mercar o parrulo é así ou hai que despitar? Sí. Podese mercar así directamente? Sí, directamente. A parte, ahora xa veñen envasados o vacío, xa hai empresas galegas incluso que o comercializan. Antes era un pouquinho máis complicado de topalo, pero hoxe, prácticamente, o que falábamos, sendo unha grande superficie, non hai problema por encontrálo, de ningún xeito. Bueno, se queres seguir desgrasando tú, o que te plantexo é, sabes que en este programa temos todos os días unha receita de cóctel sin alcohol. Entón, se tú vas a quedar de maravilla pola noite, que mellor que erguerse cun trago sin alcohol. E que elegante sin alcohol para que non haxe problemas. Aquella que poda ter problemas de alcohol non ten por que necesitarlo. Leva froitas, leva zumes, fresquísimo, de acordo? Imos ao cóctel misturado, non axitado. Bueno, Manqui, tú que eres un galán a bella usanza, este cóctel ven cheguen impintao. Sí, bueno, pero xa me estás obrigando a mercar esta máquina que eu non teño, pero que sempre me pareceu maravillosa, porque precisamente se lea moito naquelas películas clásicas americanas. Exacto, de feito, un dos nomes co que se coñece é xarra americana ou vaso americano. Porque xa daqui sácalo da máquina e sírvelo da máquina. Exacto, coméntoche máis ou menos un poquinho as proporcións. Mira, eu o que fixen foi dúas naranxas, vale, dúas naranxas, un pomelo, sempre meténdolle cítrico, pero máis naranxa que pomelo polo tema da acidez, vale, pomeliño, unha mazá,
e 4 amorodos. De acordo? Se son moi grandes, se o fresón grande, podemos lle meter 2 ou 3. Más ou menos esa proporción. É unha parte de naranxa, media de pomelo e un cuarto de amorodo. De acordo? Metimos ao principio 4 ou 5 xeos. O xeo neste tipo de batidos fai 2 funcións. Por suposto, enfriar e tamén darlle algo de auga para que traballe, exacto, para que traballe ben a máquina. Vamos a botar un chusquinho máis de auga. Axuda, a auga axuda a traballar. Exactamente. O mellor cando tarda en coller o xeo, unha gotiña de auga, xa ves que empeza a traballalo perfectamente. Claro. Hai que trituralo bastante ben, vale? Para que quede ben lixeiro. Ademais non salpica ni nada. Está aí. Estos cacharros son ideales, son moi limpos e traballan moi ben. Bueno, sabes que teño aquí 2 copiñas, eu elixín a típica copa de viño, vale, unha copa de viño, unha copa de auga grande, unha fresiña co detalle que tú lle queras poñer. O sea, que é unha boa excusa aparecer un día con este regalo, para poder utilizarlo despois. De maravilla, esos son unhos desos regalos que fan pensando máis en un que no outro, non? Pois xa temos o noso, chamámoslle cóctel, trago, batido. Dani, isto que iría? Antes, despois, durante? Isto para un almorzo. Recién levantado, eso é ideal, ideal. Tú chegaslle con isto á cama... Moitas veces din que as froitas, as verduras preparan o estómago antes da... Exactamente, e aparte, se toman antes da comida é cando, digamos, fixas máis todas as vitaminas... Prepara os xugos do estómago para... Exacto, non por encima dunha comida graxa. Está ben ese espesor, máis lixeiro, podría ser? Perfecto, está perfecto, home. Sempre podemos alixeirar, incluso con un pouquinho de tona, un pouquinho de leite... Pero, bueno, os batidos de frutas, a mín gustame facelos, pois, 100% fruta, que sellan jugosos, que encontres, digamos, todos os sabores na boca. Debense consumir a pouco de ser presentado. Sabemos que a vitamina desnaturalizanse moi rápido, entonces, triturado, bandexinha e pa cama, directo. Perfecto. Vale? Pois, se te parece, deixámolo pa despois, rematamos o plato e despedimos o programa co cóctel, de acordo? Eso está casi desgrasado. Ben, podes ir pasando xa o culis, vamos ao remate do prato. Claro que sí, doutor. Culis. Moitas grazas. Poño aquí, perfecto. Cántame esta tabla. Xa vedes que aquí simplemente o que fixemos foi darlle a volta ao magre cando xa está ben desgrasadinho, ves que a pele está completamente crocante, e aproveitamos a temperatura de tixola para marcar os espárragos que xa estaban cocidos. Simplemente quentalos e que collan ese dorado final, de acordo? De acordo. Vamos a ir entonces co culis. Bueno, eu plantexo che... Agora vas preparar o plato. Sí, ou emplatado. Eu plantexo desta forma, tú podes variala ou cambiala, customizala. Exacto. Isto é importante. Isto é importante. Por exemplo. Por exemplo. Pásame a peituga, por favor. Vamos a dar uns cortes. A poño? No, sí, vamos a dar uns cortes primeiro. Isto podemos retirar para que non estorbe. Porque todos os cortes que lle dias ti, os evitas despois aos comensales. Estás favorecendo un pouco. É unha maneira tamén de ver o punto perfecto. Nunca me imaginei eu a reina de España comendo e quitando unha espiña de peixe. Verdad que non? Verdad que non? É importante. Ponémolo deste xeito, fíxaste... Pois no color, na roxez, vale? Agora, se queres, me pasas a guarnición de froitas que tiñamos xa preparada. E agora, a ver... Ponme aquí encima, mirmo. Non, pon a sartén. Eso, perfecto. Xa collo. E aquí, pois, un pouco, tampouco tens que matarte, colocalo máis ou menos. Bueno, sí, pero... As cousas onde caian, valas vendo. Vale, pon a cullarada tú para irte acostumbrando xa ao remate do prato. A ver, eu faría o así. Aí, de feito, canto menos lle busques, perfecto. Asimetría. Perfecto. Pero é que non o pode evitar. Os que non sabemos, queremos a corrección. Claro, que tedes soltura, facedes un dades unha pincelada e queda precioso. Pero os que non temos que estar coa caligrafía. Trigueiriños, parece che ben, así o detalle final. Vale, e simplemente cunha herbiña... Gústame isto de tocar os platos así, porque parece que é máis fin. Vamos a utilizar un pouquinho de tomiño. Tomiño, precioso, salvaxe, aromático. E sempre rematamos este tipo de carnes... Un poquinho de flor de sal, acordaste? Sal mariña, non? Exacto. Sal de charco, que lle chaman en Canarias. Exactamente. Sal de charco. Ben, Manqui, que te parece o prato? Triunfarás, non triunfarás? Sí, se son capaz de presentar... Eu non sei para canto serei capaz de elaborarlo, pero se presento así, sobre todo en plato cuadrado. Porque non, o redondo non vale, aquí ten que ser plato cuadrado. Bueno, rapaces, cariño,
con esto te quería impresionar de novo. Supoño que quedaré ben. Máis que satisfeito. E se rematas o día seguinte preparándolle o noso cóctel... Ah, isto para o día seguinte? Eu penso que sí. Bueno, o malo que terei que madrugar para que estea fresco, pero bueno, intentaremos. Bueno, pues, isto foi todo, ¿vale? Isto foi todo. Moitísimas gracias por terte. Moitísimas gracias a ti que me acabas de sacar dun problema. Bueno, un verdadeiro placer. Te chamarei e direi se triunfei ou non triunfei. Pois eu espero a chamada. Pareceche que rematemos brindando? Ah, por favor, estaba desexando que me propuxeras. Bueno, Manqui, xa te digo, moitísimas gracias. Saúde. E a vos, xa sabedes, aí que estamos, máis convidados, máis retos, máis agasallos, de acordo? E aquí nos vemos, cando me vexades, ata a cociña.